Bo día, eu son Natalia Domínguez Galán nestes momentos son a vicepresidenta do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia. Non? Estou hoxe aquí con vos para conmemorar o Día Internacional da Educación Social, o 2 de outubro, grazas á campaña que realizan as miñas compañeras da área de comunicación. Bueno, podemos estar un ratiño aquí hoxe falando contigo. Nada, agradecerlles a elas esta iniciativa, este EduSOMES tan necesario para a nosa visibilización, non? Como profesión. Nada, o encargo que teño eu é presentar un pouco a historia da educación social en Galicia. Non quero estenderme demasiado. A min verdadeiramente o que me apetece é falar do presente, da educación social e tamén do futuro, pero está claro, imprescindible, que para poder falar con propiedade do presente e do futuro é necesario coñecer as nosas bases, non? Como profesión, as nosas orixes, e dar recoñecemento e visibilidade a todas aquelas persoas que fixeron posible, non? Por tanto do mundo da animación sociocultural como do mundo da universidade, que nós existamos como profesión, porque verdadeiramente a nosa profesión existe porque foi unha necesidade, non? Para a cobertura dunha serie de situacións problemáticas sociais nas que non existía unha profesión que lles dera pois esa transformación, ese cambio, non? Para iso eu recomendo sempre a lectura da nosa revista Galeduso, da revista do Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia, do CESGA, a número 12, non? Ele é unha revista que recolle as voces, as verbas, as opinións e as reflexións sobre como foi ese camiño para que hoxe en día teñamos e podamos falar de que a miña profesión ten nome, se chama Educación Social. E nesa revista número 12 pois se recolle moi ben esas orixes das que temos que ser coñecedoras, non? Fundamentalmente para falar hoxe en día do presente e se queremos falar ou reflexionar do que vai a ser o noso futuro e o noso que facer profesional, non? Como está o presente, non? Como vedes vos o presente da nosa profesión? Como vedes a educación social no presente, non? Sabemos que existe, sabemos que temos unha profesión desde fai moitísimos anos, máis de 2 décadas. De feito, eu pertenzo á primeira promoción de educación social da Universidade da Coruña e levo moito tempo traballando no ámbito da intervención socioeducativa, pero si verdadeiramente non como eu quixera, non? Coa calidade e con as características e os elementos que terían que darse, non? Como todavía sigo traballando na eventualidade, todavía sigo traballando con outras denominacións, non? É un pouco o presente que temos na nosa realidade galega, non? Tamén no Estado español, non é moi diferente. Entonces o presente se nos plantexa, non? Tamén difícil, non empezamos esta profesión porque fora algo fácil, non? Empezamos esta profesión porque pensábamos que poderíamos cambiar ou transformar partes da nosa realidade, da realidade na que vivimos, non? Por iso eu creo que o presente se plantexa con unha doble responsabilidade. Primeiro, pedirlle xa responsabilidade ás autoridades políticas e ás responsables políticas e os responsables do compromiso pola cidadanía. É dicir, o máis importante para min é que exista un compromiso de cambio, de transformación social, de mellora da vida, da saúde integral das persoas, da cidadanía, das comunidades. Sin ese compromiso político, difícil é que recoñezan a nosa profesión ligado ao acompañamento da poboación, non? Polo que a min me parece importantísimo que como colexio profesional e como educadoras e educadores sociais exixamos aos responsables políticos e as políticas que se comprometan xa co cumprimento dos dereitos da cidadanía, non? E un deles é o dereito da cidadanía á educación social, non? Non podemos permitir os recortes que se están producindo na educación, non podemos permitir a privatización da sanidade, non podemos permitir que todavía
non haxa unha intervención integral en certos aspectos como a violencia machista, non? É dicir, son moitos ámbitos no que todavía non existe un compromiso claro, e sobre todo nesta época, non, de crise sanitaria co COVID por parte dos responsables políticos. Por outro lado, a outra e eso suporía unha maior visibilización da profesión. Por outro lado está a responsabilidade propia como profesionales da educación social. E eso supón o presente e o futuro, porque nós construímos o futuro da educación social. Eu plantexeime moitas veces que fago eu no meu día a día pola miña profesión. Que fas ti pola túa profesión? Que fai a túa compañeira educadora social pola súa profesión? Bueno, pois eu tomei a decisión de colexiarme desde o principio, desde fai moitísimos anos, porque o tiña clarísimo. O colexio profesional é quen nos representa. Cantas máis persoas sexamos colexiadas, máis peso e máis presión imos facer nas entidades públicas e tamén privadas. Máis visibilidade teremos, e iso hai que telo clarísimo. E aparte, bueno, pois decidín participar activamente no cole profesional, non? Eu creo que un colexio profesional máis forte e máis unido quere decir que conte con máis educadoras sociais galegas, pois poderemos chegar a sitios onde todavía aínda están por explorar. E digo, non é o mismo chegar a un despacho da Xunta de Galicia dicindo que somos 900 colexiadas que a forza que podemos facer e o que podemos conseguir sendo 5.000, por exemplo, non? E incluso se vamos a nivel Estado, pois moitísimas máis. Entonces, nada, eu creo que o futuro da educación social depende de nós, e eu che fago esa pregunta e esa reflexión. Que fago eu pola educación social? Que fas ti pola educación social e como queres que sexa o futuro da educación social? Non que non teñamos que chegar a plantexarnos por que desapareceu a educación social, por que eu no momento en que tiven esa posibilidade non fixen nada pola educación social. Entonces, nada, reflexionado un pouco sobre este tema porque creo que o futuro depende moito do empoderamento de nós como profesionais e do empoderamento da educación social e da autoestima que podamos ternos nese sentido, non? Moitas gracias e nada, espero que este vídeo dea para pensar, reflexionar e para que me colguedes moitas cousiñas por aí pola rede. Nada, un bico e gracias a todas por estar aí escoitándome. Apertas.